Saúdos, benvidos. Estes días presentábase a memoria de actividade de Expurense no ano 2017. Con nos temos Alejandro Rubín. Benvido, Alejandro. Unha primeira valoración satisfactoria dun ano que foi complicado polas condicións nas que se tivo que traballar, non? Xa dice vostede. Eso foi quizás o que nos moveu durante todo o ano. A complicación de estar en obras o recinto para instalar esa pista coberta e ao mesmo tempo ser capaces de manteñer a actividade antes durante as obras e despois xa arrebatadas as obras para cumplir un programa amplo con grandísimos proxetos como foi, por exemplo, o Termatalia ou o novo Esportur. Hai mmm, cinco eidos nos que se traballou, ou nos que se, fixou, se, se deu especial atención, un deles é a internacionalización. Presenten todos os eventos que se organizan en Espourense. Eu casi diría que non forma parte do ADN, pero está metido dentro de nós que é o traballo. Pero isto sempre ven derivado de, de unha necesidade. Nós somos unha provincia e unha cidade con non moita población, somos eh, unha cidade con grandes posibilidades, unha provincia con grandes posibilidades, e nos, o que sempre pomos en valor nos nosos proxetos é o territorio. Entón, ese territorio, cando non ten moita dimensión, hai que ampliála e en, entendemos xa fallanos que a maior maneira de ampliálo era sendo ambiciosos, eh? sendo ambiciosos é estendelo a todo o mundo. Empezar por a proximidade, empezar por Portugal con intenso traballo na cooperación. É un socio estratégico fundamental, non? Vostede testigo en varias destas ocasións da importancia do que valoran os proxectos de expourense e as actividades de expourense en Portugal e despois a Iberoamérica. A, este buque insignia que é Termatalia para nós, pero tamén Xantar ou tamén Funergal ou outros proxetos, o Ministerrai, trasladaron-nos a que Iberoamérica América fora o noso territorio casi natural. Eh, Se si repasamos eh, todos os proxetos, vemos que a presencia en gran número eh, de expositores e de visitantes de América Latina é eh, moi forte. Sempre vamos, falamos de Termatalia, pero tamén temos que ser conscientes que en Xantar sempre hai un país convidado que na maioría da súa existencia foron sempre países da América Latina. E pasa igual coa, con Funergal. Estou lle falando sempre destes proxetos internacionales que son unha consecuencia desa aposta. Nos temos as máis de 50% das feiras internacionales de Galicia son propiedade da Fundación Expourense, e, e nesa línea Chegaron a selo porque se fixos esa aposta eh, decidida por internacionalizarlos. Ao longo destes anos, Espurense foi creando unha rede de colaboradores, eh, mm, por decirlo de algún xeito, ten como as súas pequenas embaixadas en diferentes <laughs> países, sobre todo latinoamericanos, non? Dice, vostede ben ven, eh, nos chamamos de delegados, como delega, delegacións, pero despois temos tamén grandes eh, institucións políticas, empresariales, sociales, que tamén son eh, socios de Espourense. Iso nos permite nos que en cada país que visitamos pues, teníamos tres ou catro socios estratégicos, ademais de ter un delegado que é nos representa na actividade que, que nos queremos nese país por en valor. Entón, eso permitiu nos que, como levamos varios anos, bueno, pues, ter eh, institucións moi importantes, Vamos a por un exemplo solo, a Federación Hotelero Gastronómica da Argentina, que é un dos nosos socios estratégicos, 60.000 empresas que nos, cando falamos con eles falamos co seu presidente, coa súa directiva, por tanto, este exemplo podémolo trasladar a outros países e donde despois temos un representante que ao final o que está a pondo en valor e o que nos facemos aquí, que lle sirva a eles, pero ao mesmo tempo sempre quen está traballando en Galicia, quen está traballando en Ourense, e eso está servindo como un referente moi importante para que Ourense e Galicia, a través de Ourense, poida chegar a moitos lugares que, se non fora por estes proxetos que nos temos, houvera sido, quizás, máis complicado facelo eh, chama a atención a importante presenza de Portugal eh, esa estreita relación que hai sobre todo con Porto Norte, por exemplo está en todas as feiras que se organizan en todos os eventos, pero tamén es pourense viaxa e participa nos que se celebran ali, non? Claro, e como estamos falando do ano 2017 decirlle que, por exemplo, Inves Braga no seu 25 aniversario a única eh, entidade estranxeira que premiou foi precisamente a Expourense neses 25 anos. Eh, o mercado natural hai que fortalecelo. Nos, se si falamos de turismo nos nosos proxectos, que son varios, sempre cando vamos a estadística, eh, analizamos no sentido de eh, España para Portugal, Galicia para Portugal, e no contrario, os galegos vamos a Portugal, os portugueses vemos a Galicia. Por tanto, estamos buscando un negocio donde dun modo natural se produce. Eh, Como a proximidade influiu, por eso, de un modo máis destacado, como vostede está comentando, en Porto Norte, pero eh, ahora en Xantar estaba o centro, estaba o sur, estou recordando agora a Monchique, por ejemplo, que está no sur no Algarve, e eh, como a presencia forte que tuvo este ano no Xantar. A Azores sempre nos visita sempre. tamén, <laughs> e está <estaba> ben longe. <laughs> Eh, outro dos seis eixes nos que Espourense fan especial fincapé é o emprendemento. Ourense é unha provincia que ten unha asignatura pendiente coa creación de emprego e desde Espourense se fomenta ese tipo de actividade. Bueno, máis que fomentar, axudámola. É dicir, eu creo que lle corresponde a outros. Son os que teñen que tirar precisamente a favorecer eh, e traballar cos emprendedores, pero nós, o que lle comentamos sempre aos emprendedores e a mí, co empresas, se si vostede ten proxecto e si se vostede quere traballar e quere o ampliar, sempre vai a contar o co apoio de Espourense nos eventos que nos celebramos. Por eso, o ano pasado, pois, pues, foron 40 as microempresas e, e, e autónomos que estiveron nos nosos proxectos e que lle permiten crecer. Porque, ao final, cando un empeza, ou a maneira de asentarse é crecendo. Espourense fixo e vai no facer porque está entre eses eixes que vostede comentaba. Eh, hai empresas que teñen ido crecendo con Expou en si, son testigo de como foron evolucionando. Esa eh, unha das repercusións que ten o desenvolvemento da feira, non, e da súa función, claro. da fundación. Claro. Claro, a fundación está está nos seus e fines fundacionales está favorecer o desenrolo das empresas de Galicia e Ardourins en particular e favorecer os sectores socioeconómicos Eso nos cada vez que presentamos un proxeto estamos, nos cada mes temos un proxeto feiral máis outros eventos en marcha o que estamos facendo é cumplir precisamente esas, esa mandato que nos dan os fines fundacionais pero involucrando, e iso sí que é algo co que traballamos moito, o asociacionismo. Eu comentolle que en cada un dos proxetos hai sempre o que chamamos noso comité asesor, onde participan os distintos axentes que teñen que ver co proxeto. Nas empresas, os sectores empresariais de cada un dos proxetos están sempre presentes. Por iso nace unha forte colaboración público-privada porque as administracións forman parte xa desfourense, por tanto, sempre están apoiando os proxetos, e, por outro lado, incorporan as asociacións empresariais. E somos capaces de buscar ese encontro donde se permita eh, crecer, evolucionar, e eh, facer proxetos, un dos internacionales este, que vamos a ter este ano, eh, que Funergal, por exemplo, que naceu como un evento de cornosos empresarios que tíamos aquí a é pois pues, a mellor feira de España. Nese sentido, cando vamos da man o público, o privado, as empresas, as institucións, as administracións, e se hai un organismo, como neste caso somos nós, que aglutinamos xa na propia composición do padroado, porque nos temos Concello, Diputación, Xunta, pero tamén Cámara de Comercio, Confederación de Empresarios, a Banca, somos capaces, eh, somos capaces a facer ese, ese, ese apoio que permita que eh, puidan avanzar. 2017 presentábase complicado, está superada a prova, a pista está instalada, está testada. E 2018, eh, cal é o reto que representa para Espourense? Está moi claro o maior reto. Ora temos que compatibilizálo. Fomos salindo, cumprimos o programa, como dicíamos ao principio, bueno, eh, eh, tal como tiñamos previsto, pero temos que sacarle moito maior rendimento. Para iso temos que facer eh, un recinto compatible. Compatible cos eventos deportivos no seu espacio de tempo, que ser do ano, e despois compatible nos eventos de feiras e de congresos con total seguridade, con total normalidade, lleno que estamos traballando. Pero queremos facer algo máis. Non o que temos, senón melloralo. De tal maneira que sexamos un lugar donde calquer proxeto deportivo na súa, na súa etapa ou empresarial ou institucional encontre un das mellores referencias de Galicia. En este sentido teño que agradecer a posta que se está facendo desde a administración pública, desde a Xunta, porque isto sexa posible. eu espero que a finales do ano 2018, cando volva a estar aquí para falar ou estees da memoria do ano 2018, podamos ter decir que temos un dos recintos Eh, mellor equipados, máis compatibles e eh, máis flexibles de toda Galicia e de parte de España. Se si temos unha pista que é dar millores de España e dar millores do mundo, temos que facer que agora o recinto tamén vaia na mesma línea, porque senón producirías un desequilibrio. E a vocación de todos é eh, traballar así, eh, estou convencido que o vamos a conseguir. Alejandro, moitísimas grazas por estar hoxe aquí con nós. Seguiremos sendo testigos do que sucede en 2018 nese recinto. Moitas gracias a vostedes. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí.